y do inicio dos expedientes sancionadores. E tanto así que o 7 de marzo a propia consellera tachaba os manifestantes de violentos e mentireiros, con esas verbas exactamente aparecía na canle pública, na TVG, tratando de criminalizar unha movilización que o que pedía era un reparto xusto de cuotas e, polo tanto, a capacidade para poder vivir dignamente do seu traballo. Unha vez máis, como xa dixen antes, o único que pretende o Partido Popular é criminalizar e poner encima da mesa a política do medo. Ese medo que implica que no futuro teñen pensado continuar con este tipo de actuacións e, polo tanto, o medo a sanción, a represión e a cárcel, pois o Partido Popular entende que pode ser moi valioso para evitar que na rúa se mobilice a xente. É o que fan as persoas e os partidos que non defenden a democracia nin a liberdade e que utilizan a violencia exercida dende a institución para cortar as ansias de democracia e, sobre todo, de mobilización dos colectivos que piden, digamos, que consideran xusto. Por tanto, nos vamos a apoyar a iniciativa e esperamos que se faga dende o conxunto de grupos, salvo que haya grupos, como pode ser o mayoritario, que entendan que os mariñeiros que defenderon os seus intereses na rúa deben de ser criminalizados simplemente por defender o pan para os seus fillos. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo. Ten a palabra o señor Val.